Y hola, nenos, escusademe de facer este vídeo tan tarde, pero a donde quiera que vaya, vexo un manicomio. De feito, fui ingresada unhas seis ou sete veces en manicomios. E me dixo miña nai que Isa Valera López rompeu os dentes, modificou os ollos, quitou a melena e me ayudoume e me sacou o cerebro de tipo e quedouse con el. Pero eu despois, ao longo dos anos, que isto foi no 2000, 1999-2000, procreei tipo mirando o YouTube e a televisión, que vin 10 anos moita televisión. Isto pasou meus 23 anos e hasta a tos 30 vin moita televisión e sobre todo Salsa Rosa e o programa de Teresa Campos e todos os talk shows. Procreei tipo e parece ser que agora eso moi soa porque a televisión en paranoia me eso moi leda con meus pais queros moito e vivo con eles non sei se estou en un zulo ou non, pero chicos, quitaron mosida, a millón por cabeza os tres, quitaron a mosida a millón por cabeza, que ben, e que tiñamos chapas, baixaron ata de frontal se non mataban a alguén, e me contei todo por esa zoa, pois dolorido, con moita dor, e dixen, ai meu Deus, e me puxen a dormir outra vez, espertei de novo, e xa non tiña dor, grazas a Deus, e o Papa que rezaron por min, as monxiñas e o Papa que saben o que me ocorre cada momento, saio xa de fular que enfriou moito tempo e na que faga calor agora mesmo. Porque deitei máis de 10:30. Levanteime agora hai un pouco a 1:30 da mañán. E meu pai deitase ás 2:00. Porque parece ser que descansa mal, entón, cando non pode máis, métese na cama. De sono, métese na cama. Pois xa me deixaron a caer dun burro, e para colmo estaba nun zulo polos vídeos e os movimentos de xadrez. Eso totalmente parésica de mans e pernas, por caixas, e quitaron o loxida, co cal debería eu explicarme ben e non perder e saber decir as cousas e como son e como deben de ser e teño máis de monxa copiadas unha monxa chamada Merce, Merce Corazón, viquiñas que estás no ceo. Quédate moito, alábote moito, miraches moito por min. Moitísimas gracias. E agora quero expoñer un problema que teño psoriase na cabeza. Teño psoriase na cabeza, non sei por qué, non sei que teño. Pero un amigo meu fixe un vídeo, púxeme genial, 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 genial. Púxeme xenial, agarimeino moito, e quere verme sin maquillaxe fea, e por iso puxen o último vídeo
Blog lunes, día de perras, en Suizerez. Que había unha loca de manicomio que iba por min, que non di o que di, ou sexa, vai cambiando o diálogo conforme vas vendo o vídeo. Pero miren, era unha loca que estaba así, cos ollos así, o pelo todo para atrás despeinado, despeteado, desculpade o galego castelán, despeiteado, eu vina normal, co cal, a xente, mira o espello, e vai tola por aí, en vez de ir centrada e riquiña, e parece que sempre sube manicomios, e quería saber por que é isto, e quen paga, porque non é normal, quero dicir, eu ensino vos minhas cousiñas, vou ter un pouco de auga perfuma e vou botar unha boca máis. Regaláronme, foi un regalo. Bueno, e agua hidratante perfumada de Iberrocher e de correndo antes de que se acabe. Eu dame os cartos mañá da semana para ir a ver Downton Abbey. Non sei se mercar, en vez de ir ver a película, un bolso moi bonito que vi en Parfois, que é impermeable, e que é todo impermeable como un abrigo que teño negro. E vino precioso gaya. O siga vendo e haya moito, se non é bonito, ou se xa non é precioso como o resto, que de verdade as preciosidades, e minhas amigas de Parfois pídeme unha axuda, que vayan nas descalzas, ou se xa quero dicir como a min, que non temos pra nada, que ali está todo barato pra nenas pobres, e que as ricas están levándose todo, e que fa unha grande compra e teñen moitos cartos e non deixan o material para outras nenas. Co cal, non sei que traen máis material, por exemplo, non sei, non se me ocorre outra cousa. Ou non sei se fa unha venta e xa está, e non traen máis material pedido por a xente. Pero pídeme de favor que vayan nenas de 30 a 40 con poucos cartos que vivan cos pais para lucir un día algo bonito. Parfois significa ocasionalmente, de vez en cuando, a veces. Eu saio unha vez a semana da casa con 20 euros. Sei que os levo, claro. E non temos salón nin para salir de casa. E non sei que facer, pero se me queden de dependente ali, eu encantada da vida. Se hai que facer algún cursillo ou algo, ou ter algunha recomendación. Pero xa vos digo, deixame a caer un burro, saio moi mal nos vídeos do blog do lunes, porque había moita luz e papaba a cara. Saio sin maquillar un momentinho, vou a poñer o labial de frambuesa. Pois non encontrei, apareceu de Isi París. Eu non mule nada. Non sei, non teñades medo de ir ás sendas e facer pouco gasto.
porque todas comprenden todo, ou se xa quero dicir, non é que gaste porque sexa youtuber, senón porque preciso as cousas, e saco poucos hauls que se teño 45 anos e teño un fondo de armario un pouco normalito e moi regastado por pibas que me puxeron a roupa e que me desorganizaron de todo. Estaba toda desorganizada en cama. E vin o vídeo do meu colega. Non sei se me deixa dicir o nome, vou a preguntar. Si me din que di o nome, James Van der Loos, el colega meu youtuber, sacou un vídeo colexios ricos, colexios pobres, parece moi fenomenal que viaxara a Tanzania, que se atrevira, o menos iba só, non? Pero non sei que se atrevese ir a África, que parece ser tan hosca e dura, a unha aldeíña, Tanzania, que o pasou moi ben e que hai moito bon ambiente, foi o que me puxe ideal, que hai moito bon ambiente, quero dicir, terreno genial, e a mesa foi moi riquiña. Bueno, vedo vosotros, James Van der Loos, o último que sacou, que fenomenal. Que eso lle moi agradecida, moi comprei, e que lle envié dous vídeos de nena de todo e despre de todo, e quería facer un vídeo un pouco máis happy happy, a pesar do que me pasou, pero que foi Isa Varela López, así me dixeron, e non Pedro Mouriño, ni Eleni Suárez, que son os meus pais na calle. Pero dixenme que se me veía Eleni Suárez fumaba moito. Primeiro me dixeron que era Mita, despois dixenme que era Eleni tal tal. Aquí a miña nai na calle e que di que fumo moito. O sea, que fumei pouco que me queme máis o pulmón. E rogolle de favor que non me faga isto. Que agora debo ter a Maruxa na cabeza e vou moi ben. Non sei, pero pídeme pernas e brazos e non o seño como vedes. E non sei se é por falta de ver a televisión ou se é porque é. Pero tiña moitos gestos. E ata teño aquí isto que me doe moito, que non sei que é. E penso que é algo malo, un melanoma ou algo malo, e vou a ir ao dermatólogo a enseñarlle tamén a erupción que tive no peito. Que isto resecarme un pouco e saíllo outra vez, e non sei que é. Pero que xa non estamos en zulos. Desculpa, me pica un pouco o nariz. Que xa non estamos en zulos. Que xa non nos dan por mortiños. Ou sexa que xa non nos arreglamos, ni nos peleamos, ni nos ponemos roupa, ni saímos a casa máis que para comprar para facer de comer e para iso non todos os días, o de ver a un xanabí que saí unha vez a semana ao cine e me dixeron que non precisaban da miña axuda para descubrir o argumento, pero os meus suscriptores pídenme máis material e isto vai a salir en Vicky Pérez, Furi Pérez, que o trazo do meu sanatorio
foi normal, quero dicir, non foi nin de favor nin moi malo. Eu estaba que non tomaba café, nin fumaba, caía soa, con medicación transedante, ou se xa chaqueta metálica, eu pesaba 50 kilos, e tiña moi pouquiña sangre, que bebía moi pouquiña auga, e vou a beber unha pouca. Ves, meto unha corteciña de limón, poñolle auga, e iso sabe fenómeno. Enseñámoslle iso a Anders, o meu colega. Tiña gañas de ver Feíña e díxome que puxera o último vídeo no que saía o Feíña. Pobrecito, que lindo que é, guapete. Eso, guapete, nunca yo digo, por si molesto, porque a mí me molesta que me chamen hola guapa, excepto una amiga miña. Uy, Dios mío, 16 minutos, ahora acabo. Hay una amiga miña que me dice hola guapa, hoy toda contentiña, toda la saladiña. Non sei, ves, teño algo de tipo teño, algo recordo. Nada, que isto é porque me pidieron a miña experiencia no hospital sanatorio psiquiátrico. Que tiña o baño cerrado, e tiveme que me echar un litro de orina por enriba, ademais un litro de orina por enriba. E xa vos digo, media un 66, un 67, e pesaba 50 kilos, co cal a roupiña quedame bastante ben. Era moi xeitosiña e moi limpiña de pele, agora non, que me mancharon de pelo se non me deixan depilarme. Polo menos meu pai non me fai o láser. E que me dixeron que Maléfica faloulle a Tesi Suárez e puxolle pelos nas ingles, pero invisibles. Quero dicir, non lle os puxo, pero puxolle un pololo de pelos para que sepa o que fai, o que di, o que... Eu penso que me estaban toleando, que Tesi Suárez, bueno, Tesi tal, tal, Tesa, é moi linda, non se atrevería a poñerle pelos a nadie, a ninguén, que é lindísima e moi traballadora. Non sei como lle vai agora, pero prefiro non ter amistad con ela porque as súas caderas chéame por aquí. E imos a hacer, pareceríamos vea par de gemelos. Perda de co castelán, vai aparecer melgos. É que o que quero dicir agora é que me encantaría encontrar unha personinha excelente. E non hai. Non sei por que cando comportarse ben e ben e ir ao ceíño e comportarse mal e ir ao inferno. Eu sei a agresividade das meigas, comprendo todo, sei todo o que hai de pastillas, coca, sobredosis de coca, sobredosis de heroína. Por iso pido todo sen drogas, porque eu penso que xa teño un practicante para min
E non sei se xa te xa, pero son drogas legais, adrenalina. E libero moita adrenalina, poñeme fatal. E ven que saque toda a adrenalina que ten. E poñeme fatal, e super iracunda, e mallo as cousas, e rompo con todo, e dou portazos. E meu pai me di que como de aportazos me mete no sanatorio e me engancha de brazos e pernas cando iso xa non existe, que un centro de día, o que era antes un manicomio para día e noite, é un centro de día, e non me daban a medicación ás horas, nin a medicación que era, que me facía tanto ben, nin a píldora. Encerrábanme por si me entraban, pero tuve que orinar 1 litro de orina y solo una vez. De otra vez metieronme en un centro privado. Él no decía nada, pero hacía mierda de mí. Quiero decir, salió la televisión a señora Copeliño por aquí, nada hirsuto, dicindo que tiña moita responsabilidade e que tiña moita cabeza e que ten moitas credenciais, e eu non polo coleto, era así. Que dela fixeron algo de min, non. Non entendo nada, pero dicíame que me iban a entrar a coller pelo e pestañas. E non entendo nada, pero xa está outra vez xeando candela a ver que lle pasa, nenos. Eu non comprendo nada de candela, pero eu o que menos quero é montar un espolio. Que xa montei un espolio nun vídeo que a mataba, que a pegaba. Pero cunha amiga dentro e Marisi que vai a facer moito ben. Vai a facer moito ben Maléfica. 2019, coido que nesas navidades ou próximamente, ou outubro ou novembro, Maléfica mira de 2019 e pode que sexa no 2020. Pero agora vou a ver as partes para poñerme ben. Deitei máis 10:30 e valer un pouco, pero quedábame dormida. Dormín 4 horas e levanteime. A miña experiencia é que os sanatorios psiquiátricos non coidan de ti, senón que os propios enfermos cos que convives tens que facer vida con eles. Non sei, vi moita xentiña moi faladora ou xentiña normal e moi boa, que quixeronme maquillar, quixeronme vestir, quixeronme peinar, eu que sei, meu Deus. Dos ingresos aparecín totalmente calva de todo. E unha nena moi religiosa atopábase coas sábanas e dixo, non a quero, non a quero, non a quero. Cando dixen, hola, buenos días, que tal? Dixo, non a quero, non a quero, non a quero. É horrorosa, Dios mío. Chapada de todo de fea. Non a quero, non a quero. Pai noso que estás no ceo santificado. Empezou a rezar. E non sabíamos o que lle pasaba. E entón puxeme nunha habitación aparte.
Quero dicir que eu non fumaba tanto, non fumaba un paquete ni moito menos, chei a sale tres paquetes, depresión na aldea e non sei por que fumaba tanto, non teño ni idea de por que fumaba tanto, e que non o comprendo nin o entendo, tres paquetes é moitísimo. Pero non sei, non sei. Desde que non vexo televisión non fumo tanto. E ademais, non sei. Parece que non me deixan e que tuso e que tuso. E que eso é un paquete diario. Bueno, non sei se está aburrido ou non para vosotros. Porque non sei o que teño que facer. Antes sabía o ben e fun roubada cando estaba nun zulo. Dicían que tiña cabeza de máis e o que tiña eran moitas amistades e dúas carreiras. E nunca lle fixen mal a nadie, non sei por que os ingresos. Que mi nai non podía comigo, non sei que, e que se poñía moi enfadada e que me quise dar no cu. E que roubei 5 euros cando era pequena e parei un reloj. Un reloxo. E que non me poden perdoar. Non sei. Que poña moi mal a miña nai e que miña nai sempre estivo en silencio, pois o que estábamos nos colexios e se acostumada a facer todo en silencio, que estábamos nos colexios ou nas universidades. E parece que se está facendo a miña compañía, eu a súa, e que é moi boniña comigo e que moitas veces fai cosas raras, pero xa teño controlada e meu pai é buenísimo e a veces fai cousas que non quere que teño que facer porque senón vai a bofia encima por dicir bofia pegoume unha patada e a policía municipal e disculpe moito de favor, pero quixen facer gracia entre os borrachos e os yonquis que lle chaman a bofe ou a pasma e risas e alegría mentres que a policía municipal e quen di policía municipal a todos os grandes doutores din a mafia da policía ou a bofia ou a pasma e risas, e disculpa de nenos, e un saludiño, nenos, bicos. Son Puri Pérez. Nada, coido que isto se vai moi longo, pero nos sanatorios privados moi ben, moi ben, moi ben. E nos da Seguridade Social ou de Adeslas fatal. E só cun médico psiquiatra que me leva, que teño que ir dentro de poucos días a dicir o que teño. E voulle dicir iso, que por fin se me sacou o xe do millón, que non confiaba en robótica ninguna e que pensaba que a loca era eu. E para nada. Deitei antes que a miña nai e premiáronme co cargo de meditar sempre antes que a miña nai e fixe un par de vidiños en privado e nada máis que o da Celebrity que da Uniso que non nos vamos a falar máis que é un timo, é un fiasco por parte dunha chavala que non podo mencionar, un tío, que non era Tom Cruise en absoluto,
pero que se queira poñer en contacto con el Tom Cruise, todo xunto, TOMCRUISE, en minúscula todo xunto, 10123, @gmail.com. A ver se verá de Tom Cruise, o negro que me quería facer a petaca. Chamadio por Hangouts. A ver quen sae. E que vos quere que vos di. Porque a mí empezou a garimar moito. E iso dieron vacation conmigo, xa de vacacións. E non o creía. Puxeme moi leda, pero lle dixen o meu problema de vello. Nas ingles. No corpiño, qué lástima. Tío, ya meu pai depilarme o láser, lo que me depile unha amiga. E di que a natureza, cando non tiña vello, tiña un pouquiño nada máis, é fácil de sacar. E me poña máis e máis forte, e non ten por que salir máis e máis forte, non ten por que. O sea que nenas velludas eu tamén teño vello, nenas peladas, que sorte, pero non sei que queren, pero eu son pelada e sempre me puxeron vellos. Se vos quería ver mía nai ou nacín con eles, non o sei, pero non os tiña. Se me quitaron todo e volveme a salir todo. Ou se xa estuven 2 anos enteiros sin vello, ningún vellito fora de sitio, 2 anos enteiros. E agora, pois, teño un pouco así, bastante nas ingles, que me chega un muslo. Que non me deixaban cuchilla de depilar na... No sanatorio. E tivemos que dar un paseo cun vestido, e chea de pelos polas pernas. E pareime con xente nun restaurante fenomenal en Santiago, en La Robleda, fenomenal. Tratarme moi ben e contei o meu problema. E dicían que era para a miña propia seguridade. E dixen a miña máquina que arranca pelos, o sea, para un Cicapil, que tampouco. Co cal tiven que levar o castigo porque a miña nai lle puxeron pelos tamén. Que por moros tíos velludos e negros, ou sexa negros, deses moi azul, moi azul, moi azules, por mor deles, miña nai levou uns poucos nas pernas e eu tamén, bueno, uns poucos bastantes, nas pernas que depilo, xa os ensinei coa Venus. E por aquí tamén teño e me poñen. Nada, vou meditar agora outra vez. Espero que descansei moi ben e non es que teña candela en todo o día. Enchín o vaso outra vez coa cortecina de limón. Quería agora ser... Xa que me saíu mal o de decoradora de interiores, me quedé sin cabeza, auxiliar de estética. Si fose auxiliar de estética, que hai que facer? E non para peinar. Que non teño forza nos brazos, que estou parésica. De brazos e pernas.
Eu que quería tan cruz era poñer os meus brazos e as miñas pernas. Por eso sempre sou tan cansada. Teño cansancio de brazos e pernas. Moita xente moi válida, pero me cuido que vai en plan accidente ou... Non sei, rodeada de xente con moita vida, non sei. Eu como non sou rodeada de moita xente, nin teño moita vida, nin copio nada, que non se chame meu. O que me enseñaron as moxas ou as miñas tías, abuelas, as miñas tías e a miña nai. Con miña nai xa non fala comigo no café movendo as mans. E non sei se pedido polo meu pai, pero... Espero que me dure moitos anos. Que esas persoas sean conmigo, que non son así de guapa como xa vistes nos vídeos, que debe ser a luz. Bueno, puxe un peitado un pouco máis caradito, máis levantado, non? Pero que saín fatal, nos vídeos sin dentes saio fatal, e hai xente así que me quera a cara. Eu non me vexo nin riquiña. Eu creo que vou a deixar aquí porque xa van 36 minutos e senón ninguén o ve. Eu non sei como titular o vídeo, pero benvidos ao canal de Puri Pérez, Purificación Pérez Ramos, o Vicky Pérez, o Mega Victoria Pérez Ramos. Vais a ir en Vicky Pérez, Puri Pérez, que vou a poñer en etiquetas, e non edito os vídeos que non teño ordenador para editar vídeos. É carísimo, e non teño os cartos. Pero a ver se me auxiliar estética e me queren. Non sei se cobro algo ou teño que pagar en la por riba. Después de trabajar. Hoy se amaneceré con cara fatal de puñetazos. O si se me caerá o pelo para alguien. Como hay tanta gente perra que por eso puse un vídeo ese. Que hay mucha, mucha, mucha gente perra, poca gente excelente. Y hasta gente excelente se mueve así pidiendo cartas como Tom Cruise. De 5.200. ¿De dónde es el ticket? ¿De dónde es el ticket? ¿De dónde es el ticket? Enseñamos cartas, los cartas de las más, enseñamos cartas de las más, enseñamos cartas de las más. ¿Dónde está mi dinero? ¿Dónde está mi dinero? ¿Dónde está mi dinero? Casi me vuelvo todo la... Eso es hombre todo el día. Pasé el día fatal. Pois nenos, Jace Van Der Luz necesitaba unha xiña miña de fea para non atoparse tan friki, que di que se atopa friki. Eu non vexo friki por ningún sitio que quero moito, pero non sei que nos rodea nin que cal é a súa ecoloxía, ecoloxía é o medio ambiente que te rodea. Espero que polo menos o pase ben e que teña boa vida, como yo desexo a todo o mundo que pasenme que teñan boa vida. Cando dicía eso de borracho, dicía de coña, que estaba pasando fenomenal comigo cun miñiño. Cando dixen o da denuncia esta dixen de coña que botou ali xeño e xeño, e que lle imos facer hai que ser boa persona e comprender. Deixámolo aquí, nenos. Vais, biquiños. Que si non vedes un guisante ou non vedes unha pedra non vos vai ben. E quero dicirvos que son youtuber e vosotros non. E teño moi pocas visualizacións, en cambio.
pero fixen bastantes suscriptores. É que non sei que dicir sobre a idea de ver o meu amigo en Tanzania. Alegreime moito de que fixera a viaxe e non tivera medo de tratar tan ben. Son moi leda, porque a miña habitación teña cousas de África e deixen de tirar todo pola ventana e me dixeron non, por favor, de favor, non, por favor, de favor. E son leda, sí. Viquiños, outra vez, chao e que pasedes ben. E o que os meus haters, quero dicirlles que teño amizades que falan coa xente e todo o malo que teño e que non sei, son demasiado sinceiros e despois non fago suscriptores que os queren sin un pelo tamén as machaca como me machacaban a min hasta que mos puxeron. E agora con eles machacaume tamén. Ou sexa, parece ser que non son normal ni con pelos nin sin pelos. Que chamo a atención tanto con pelos como sin pelos por mal. É pobre. E teño algúns vídeos de rica, puxen uns pendientes preciosos con meu amigo. E fixen un par de cosas un pouco saladas. Eu case moito de tipo por un ex e son moi amigos e sen embargo a min apenas me dixen a palabra non sei por qué, pero seguro que son mostras de amor para alguén ou allá non pasase eso, son unhas perras todas e uns perros todos.